Muy buenas noches, señoras y señores. Les damos la bienvenida a la programación de Localia Galicia y saludamos a todos los telespectadores que nos siguen desde Lugo, Ferrol, A Coruña, Santiago, Vigo y Pontevedra. Gracias por acompañarnos en este espacio, en este tiempo de entrevista. Directamente les presento al invitado de esta noche. Es el portavoz nacional del BNG, Guillerme Vázquez. Moi boas noites e benvido a Localia Galicia. Boas noites. Bueno, leva vostede algo máis de 4 meses ao frente do BNG. Que valoración fai deste tempo como número 1 do bloque? No, vamos a ver, o Bloque Nacionalista Galego, como vostede di, pois hai aproximadamente 4 meses, pois fixo unha Asamblea Nacional. En esa Asamblea, pois, eleximos unha nova dirección, tamén un novo portavoz nacional, e, de todo logo, pois, acordamos unha línea política para o inmediato futuro, non? Eu quero decir, en fin, sin caer na inmodestia, pois que estes 4 meses, a partir da celebración desa Asamblea, pois eu creo que fixemos un traballo político, eu creo que moi importante, tratando de posicionarnos con alternativas no marco político galego actual, e desde ese punto de vista estou satisfeito, non? Polo medio, tamén hai que decir que tivemos pois a manifestación do 25 de xullo, Día da Patria Galega, que eu creo que tuvo tamén pois un importante éxito desde o punto de vista da asistencia, e por tanto, xa digo, con modestia, porque efectivamente as cousas hai que valorarlas sempre con certa humildade, eu creo que o balance é positivo desde entón, non? Que aporta vostede ao BNG que non aportaran os seus predecesores? Pois vamos a ver, eu son dos que creo que, en fin, a política ou calquera outra actividade se fai colectivamente, non? Eu que podo aportar é cumplir con dignidade o mandato que me deu o conxunto da afiliación, facelo con rigor, con entusiasmo, con ilusión e facer o mellor posible, cumplir o mellor posible ese mandato. Eu creo que depois todas as persoas, pois, efectivamente aportaron e aportan cousas sempre moi interesantes, non? En calquer caso, que terá que xulgar, en fin, o que eu aporto ou non desde o punto de vista persoal, que sendo importante, digo, tamén é o que fagamos individualmente, tamén é froito da decisión colectiva, pois o xulgará o conxunto de afiliados e afiliados e a sociedade en xeral. Como están as forzas internas dentro do BNG despois do último Consello Nacional? Hai quen di que pode haber unha bicefalia dentro do propio BNG con candidato e portavoz. Que ten que decir ao respecto? Bueno, pois, efectivamente, as opinións, como sabe vostede, son libres, pero as decisións que toman as organizacións políticas pois son as que son. En calquer caso, en fin, o Bloque Nacionalista Galego sempre foi unicéfalo desde o punto de vista dos cargos orgánicos, non? Solamente sai que eu saiba, a verdad, foi un portavoz nacional, e depois todo, en fin, as opinións, xa digo, son libres. En calquer caso, nas organizacións políticas, na nosa e en todas, e eu estou encantado de que na nosa sea así, pois evidentemente, tendo como marco a ponencia política a que me refería antes, aprobada na última Asamblea Nacional, pois é evidente que hai diferentes opinións e tamén se producen votacións, e as votacións pois son libres, son democráticas e as respetamos todos, e as decisións que se toman colectivamente no Consello Nacional, ou na Executiva, onde sea, pois son as decisións que nos afectan ou que acabamos cumplindo todos. Desde ese punto de vista, pois non hai nada diferente ao que foi antes o BNG, que é unha estrutura democrática, e tampouco moi diferente ao que acontece nos demais grupos políticos. Pero poidera darse o caso de que chegara a haber un candidato e un portavoz diferenciados? Poidera darse o caso, pero ese é un tema que hoxe non, vamos, eu repito unha e outra vez, porque é así, non está, en fin, na xenda deste momento. En este momento nós o que temos que traballar, e eu vou dedicar o meu esforzo, efectivamente, por facer actividade social, por facer chegar as nosas alternativas á sociedade, por intentar que esa sociedade as comprenda e acabe, pois, en fin, creendo e confiando en que o Bloque Nacionalista Galego pois é a alternativa que necesita para mellorar as súas condicións de vida, sociais, etc., o que necesita este país para avanzar, e o demais chegará no seu momento. E eu tamén quero poñelo en estes termos de normalidade, non? Porque ese tipo de procesos de elección de candidatos para unha determinada, en fin, proceso electoral, pois se produce no momento, en fin, oportuno. Tamén se producirá dentro do Bloque Nacionalista Galego, pero xa digo, en este momento non está na miña xenda, logo non é o que me preocupa, non? Falamos da reforma fiscal. Pois podemos falar. Que lle parece a subida impositiva do Goberno Central para facer fronte
aumento do gasto a conto da crise? No, vamos a ver, aí está a cuestión, este aspecto concreto que efectivamente nós non compartimos a vía, pero dende logo hai unha cuestión máis de fondo. Desde hai moito tempo se estuvo modificando o sistema impositivo, pasamos dun sistema que nós creemos que é o xusto, que é aquel que máis ten, máis debe de pagar, que, en fin, a vía impositiva tamén é un mecanismo de redistribución da riqueza na sociedade, de corrección das desigualdades e da desigualdade social, a un modelo onde cada vez se foi primando máis a imposición indirecta, el cargar o fundamental da imposición sobre os asalariados e sobre as rendas baixas, os impostos indirectos, e que en este momento o goberno non fai máis que aprofundar nesa vía. Efectivamente volve a plantexar un incremento da recaudación, por entendernos todos, que vai a pivotar basicamente, ou se vai a facer outra vez sobre os asalariados, se vai a facer outra vez sobre o consumo, etc. Por certo, discutible isto, porque o incremento do IBE en principio tende a restringir o consumo e, polo tanto, non sería moi favorable, verdad, a reactivación da economía. E nos encontramos en esta situación, además, con un Partido Popular, curiosamente, que en este tema, o único que transmite á poboación é unha idea falsa, é dicir, hai que baixar os impostos. En realidad, se refiren sempre a baixar os impostos dos que teñen máis, e baixar os impostos e dar todos os servicios, porque aí tamén é unha cousa moi chamativa. Nós non compartimos a reforma fiscal proposta polo goberno, tampouco, desde logo, estamos de acordo con aqueles que din, en este caso o Partido Popular, que se limitan a decir, como unha especie de eslogan, hai que baixar os impostos, referíndose basicamente a que os que teñen máis non paguen, porque eles tamén son corresponsables deste modelo fiscal que hoxe está en vigor e que ahora se aprofundiza. Nós somos moi discrepantes con este modelo e non creemos que sea a solución para resolver os problemas que temos en ese terreno. Subir os impostos, si supoño que estará de acordo en que sexa rentas máis altas. Pero, efectivamente, eu son dos que creo que nada se regala, que todos os servicios necesitan financiarse co que aportamos os cidadáns. É obvio, pero volvemos ao que decía antes, é obvio que o que terá que aportar máis para dar resposta ás necesidades de todo tipo que ten unha sociedade é quen máis ten. O que non será razonable é que, por exemplo, por falar de unhas cousas que ahora están moi de actualidade, aqueles que teñen metidos, vamos a decir, importantes cantidades de cartos a través da SICAP acaben pagando o 1%, mentras os demais, a carga impositiva é moito maior. Non será razonable que as grandes fortunas efectivamente, non estén gravadas de maneira conveniente, incluso os grandes patrimonios, Claro, o que non pode ser o que o IRPF non se modifique en un sentido moito máis progresivo, de maneira que a xente que efectivamente gana moito máis, aporte máis. Eu non pretendo, e aquí se fai moita demagoxia, eu non pretendo decirlle a xente que se pode ter todos os servicios sin aportar para que esos servicios se poidan dar, pero a verdad, o que sí temos que discutir é quen aporta, canto aporta, e volvemos ao mesmo. Quen máis ten debería aportar máis e non estar sempre facendo pivotar a carga impositiva sobre, no fondo, quen menos ten, asalariados, etc. E apoiará o BNG os presupostos para 2010? En este momento nós xa o temos expresado, o vemos moi complicado, entre outras cuestións, por isto que acabamos de falar. Nós non estamos de acordo con esta reforma que plantexa o goberno, reforma fiscal que plantexa o goberno, e iso é un obstáculo neste momento moi importante, porque nós non queremos ser copartícipes de algo que nos parece que xa chove sobre mollado, que insiste nunha mesma vía e que non o creemos, ademais, bo para o que pretendemos en principio que sería a reactivación económica. Por lo tanto, é un obstáculo moi importante. É verdad que tamén hai un proceso de negociación, e tamén é verdad que ao mellor pode modificar o goberno esta posición inicial, pero si se mantén en esta posición, nós temos moi difícil darle apoio aos orzamentos deste ano. Señor Guillerme Vázquez, é vostede partidario, falamos das caixas galegas, é vostede partidario de manter as dúas caixas tal e como están, ou é mellor que se fusionen antes de que veña unha de fora e absorba o... Bueno, vamos a ver, nós acabamos de presentar un proxecto de lei de modificación da lei actual
no Parlamento galego. Nós aí expresamos o que creemos. Naturalmente o que estamos plantexando en este momento se corresponde pois un pouco á realidade actual. Nós non podemos descoñecer a existencia do FROP, non podemos descoñecer que hai desde logo un impulso dende, vamos a decir, o centralismo dende o Estado central, non somente de reducir o número de caixas a nivel de Estado, sino permitir as fusións, vamos a decir, extraterritoriais, e de maneira que permitise, pois, no caso das caixas galegas, a absorción por caixas foráneas e desplazar, por tanto, o centro de decisión desa caixa fora de Galicia. Ese contexto está aí, hai unha realidade, polo tanto, diferente, e nos de logo que estamos plantexando ante esta situación que a vía da fusión das caixas é unha vía que efectivamente hai que impulsar, porque é obvio que esas fusións se están producindo a nivel de Estado, que hai esos movimentos clarísimos e que se materializarán non moi tarde de intento de absorción de caixas galegas, e unha das vías, desde logo, básicas para poder afrontar esta situación e, sobre todo, para que, digamos, os centros de decisión da caixas de aforro, que, por certo, obteñen, digamos, os seus recursos do que aportamos os aforradores galegos, pois siga estando en este país, non? Entón, en ese sentido, en este contexto en que vivimos, nós seríamos partidarios desa fusión. Decía vostede de esa proposición de lei para a modificación da lei de caixas. Cales serían os puntos básicos a ter en conta? Nos aí o que estamos plantexando, entre outras cuestións, primeiro a democratización das propias caixas, logo ten que haber un sistema máis transparente de elección, tamén temos dereito, en fin, os impositores a que se saiba como se elixen os seus representantes, en fin, ao final que acaban estando, en fin, na dirección das caixas. Bueno, un proceso de democratización. Desde logo, outra cosa que nos creemos que é moi importante, e máis a estas alturas, é a posibilidade que ten que ter a Xunta de Galicia de ter capacidade de decisión, non digo de control, pero de decisión nas políticas que fan as caixas de aforros. Tampouco isto é unha gran novedade, porque isto é unha cuestión que en outras comunidades autónomas se fai. Nos pensamos que ten que haber participación pública. Xa sei que nos dirán que é intervencionismo, pero, bueno, acabamos de ter unha experiencia extraordinaria no sistema financiero mundial, verdad, onde a falta de intervención pública acabou levando pois ao que nos levou a bancarrota prácticamente do sistema financiero, con lo cual esas teorías pois non se demostran que na práctica, pois, en fin, sean boas para o conxunto dos cidadáns. Por lo tanto, maior participación pública da Xunta. Propoñemos, por exemplo, a creación dun comité de investimentos onde a Xunta de Galicia teña que decir, etc. Por tanto, é un conxunto de medidas dirixidas a que as caixas de aforro sigan cumplindo un papel no noso país, que dirixan e orienten a súa actividade basicamente ao financiamento das empresas galegas, e, por lo tanto, sean un factor de desenvolvimento neste país, co centro de decisión aquí, naturalmente. Como ve vostede a nova reforma da lei do solo que Feijóo quere pactar cos alcaldes? Todo isto despois da boa disposición da FEGAMP para chegar a acordos. Que pensa vostede? A disposición do FEGAM, ou en calquer caso do señor presidente da FEGAM, porque nós tamén formamos parte desa federación e nos consultou. Bueno, isto acabaremos vendo cando se presenten de verdad os proxectos de lei, pois en que consiste. De todas maneiras, claro, aquí resulta todo moi sorprendente. No ano 2002 se fixo unha reforma polo señor Cuña, sendo conselleiro o señor Núñez Feijóo, se fixo unha modificación, e ahora se nos avanza outra que moito nos tememos que vaya en un sentido moi pouco positivo para que o urbanismo acabe sendo algo razonable. A nós o que nos sorprende moitísimo en isto é a posición mantida polo señor presidente da FEGAM, e no fondo un pacto implícito Partido Popular, Partido Socialista en esta cuestión, despois dun aparente choque de trenes sobre aparentemente diversas concepcións sobre o que ten que ser o urbanismo, o solo, en fin, a súa utilización. Eso sí que nos parece tremendo, non? En todo caso, nós somos críticos coas propostas que hai planteadas encima da mesa, non son as que no seu momento acordara a FEGAM, pero, bueno, volvemos ao que decía antes, se plantexarán
moito máis en concreto por onde van ir esas reformas cando este ou se presente no Parlamento esa modificación da lei do solo, e aí veremos que volverá a camiñar, o intento será que camiñe por vías ultraliberais, etcétera, e donde, en fin, o que menos importa pues vai a ser a ciudadanía, ¿no? Quen cree que lidera a oposición no Parlamento galego? Os socialistas ou os nacionalistas? Eu non sei quen lidera ou non. Nos intentamos, desde logo, tamén desde a nosa modestia, da nosa representación e da nosa humildade, ser a alternativa. Despois, quen non lidera tamén pertence un pouco ao subxetivo dos cidadáns, quen perciben os cidadáns que lideran. En calquer caso, nós sí que, nos temas cruciais que tuvo que afrontar este país, si propuxemos alternativas e tuvemos posición, ¿no? E polo tanto, ademais, posición diferenciada, clara e ao servicio deste país. Nós aquí, desde logo, vivimos cuestións, eu creo que, parece que se esquecen, pero ainda foron, como quen di outro día, ¿no? De que plantexamento ao respecto do financiamento autonómico, e hai que decir que, desde logo, que estuvo ca voz cantante en defensa dun financiamento xusto para este país foi o BNG. É verdad que outros, deron por bo, en fin, o financiamento que cada vez se revela máis como insuficiente, ou nos posicionamos en cuestións tan claras como ese magnífico pacto ferroviario que o único que veo a avalar foi o retraso na construción das infraestructuras ferroviarias galegas, que, xa van retrasadas, en fin, por encima do que é normal, ou nos estamos posicionando na lei de caixas, ou así sucesivamente. E o estamos facendo desde unha perspectiva galega propia, con as nosas alternativas. Nós tratamos de que a sociedade galega entenda e comprenda que as nosas alternativas son boas para o conxunto da sociedade e tamén para o país, para Galicia, ¿no? E en ese esforzo estamos, e logo, xulgará efectivamente a ciudadanía si o que nos plantexamos lle parece ben, lle parece regular ou lle parece mal, ¿no? Falamos do Estatuto de Galicia. Cree que o PPDG e o PSDG poderían pactar este novo Estatuto de Galicia e deixar fora aos nacionalistas? A ver, usted me plantexa unha hipótese que me resulta difícil de contestar en este momento no seguinte sentido. Pode haber esa tentación, efectivamente pode haber esa tentación. En calquer caso, nós o que estamos dicindo é que necesitamos unha reforma estatutaria, que necesitamos un estatuto de nación, e nós cando estamos dicindo estatuto de nación non é un capricho de nacionalistas ni por verbalizar o que nós creemos que é Galiza, non, é que eso implica tamén moitas cousas no sentido de que os demais estatutos tamén se están definindo en ese sentido. En definitiva, nós queremos un estatuto de primeira división. Nós o que estamos convencidos que non solamente porque non se abordou a reforma estatutaria no seu momento, no momento conveniente, por certo, pola oposición do Partido Popular, senón pola práctica política que moitas veces se fai desde a Xunta de Galicia, estamos en segunda división. Eso se viu no tema do financiamento autonómico, porque ao final foi o Estatuto Catalán quen reabriu, quen obligou a reabrir ese melón do financiamento, e ao final tamén o Estado se viu obrigado, non sei se con todo o que aspiraban os cataláns ou non, pero a darlle efectivamente o que plantexaban, e outras comunidades autónomas, por certo, se aproveitaron dese rebufo catalán, e o Estado tamén, por certo, lles acabou concedendo o que plantexaban. Nós creemos que é unha cuestión moi importante. Non é certo que a discusión do Estatuto sea cousa de políticos, ni que en eso non nos vaya nada, porque o marco legal do que nos dotemos ten que ver, efectivamente, tamén con mellor financiamento, con mellores servicios para a población en xeral, mellor educación, mellor sanidade, etc. A tentación pode existir en calquer caso. Eu creo que non excluirían ao Bloque Nacionalista Galego, eso non é problema. Nós, se non estamos de acordo co texto que ao final pode sair do Parlamento Galego, nos opoñeremos a él. En calquer caso, consolidaría, na miña opinión, se efectivamente non se fai un estatuto destas características que nós propoñemos en estos términos, consolidaría Galiza na segunda división española, e iso creo que para o noso país e para o noso futuro bono sería, non? Cal é a posición do BNG en relación aos 3 aeroportos galegos? Comparte a proposta da Xunta de Galicia destino único, ou un só aeroporto con 3 terminais, ou pensa que deberíamos manter o que temos? Eu xa sei que é moi complicado pronunciarse en estas cuestións, porque enseguida aparece, e o digo con toda claridade,
unhos posicionamentos locais que, en fin, empezan a remeter contra calquer proposta mínimamente sensata, non? Pero eu creo que sí que hai que facer unha profunda reflexión sobre a cuestión aeroportuaria. Efectivamente, en este momento hai 3 aeroportos, non se trata tanto de nominalismo, sino de ver que hai que facer con ese sistema aeroportuario. Eu xa sei que se plantexan cousas, pois, en fin, a veces, pois, de diversa pelaxe, en fin, para arriba e para baixo, que moitas veces non van a cerne da cuestión. Nós temos en este momento un problema, por exemplo, básico, que é, pois, en fin, a necesidade casi de abordar de calquer voo internacional pasar por Madrid, con que se van a competencia de Porto. Eu creo que merece a pena facer unha reflexión sosegada, pausada, e ver como, ao final, podemos aproveitar mellor o sistema aeroportuario que temos, no? Que eu creo que ao final sería o obxectivo que todos quereríamos, no? E logo non se trata tanto de que si ten que desaparecer un ou outro, pero unha reflexión non solamente se necesita en Galiza, se está facendo en outros lados. Agora se están propoñendo estes comités de rutas, moi ben, fai falta a transferencia da xestión dos aeroportos, é necesario que teñamos capacidade de decidir sobre eso, e logo que ordenemos, pois, un proceso efectivamente dialogado e de propostas, etcétera, pois o mellor posible este sistema aeroportuario, para non seguir queixándonos, por exemplo, de que Porto, pois, efectivamente, nos fai unha gran competencia, ¿no? Porque con eso non arreglaremos absolutamente nada. Ahora, nós estamos dispostos a dar ese debate, esa reflexión, e a poder ser o menos crispadamente posible, e a poder ser donde os intereses, e eu digo así, respetables, pero estreitos de localismo, primen sobre unha visión xeral do que temos que ter todos para este país, ¿no? Non lle preguntamos de momento, que tal o está a facer o executivo do señor Núñez Feijóo? Bueno, pero claro... Hai alguna cousa boa que quixera salientar? Priman máis No, pero ahora, nós, como sabes, somos moi críticos co actual executivo. Bueno, a mí me parece que hai dúas cuestións así básicas. En primeiro lugar, que a súa política respecto de nosa lingua, da nosa cultura, da nosa identidade nacional, onde ten unha ofensiva clarísima contra todo o que, bueno, signifique, en fin, identidade propia. Isto é unha evidencia. En segundo lugar, claro, está facendo unha política nos últimos tempos que consiste basicamente en deslegitimar o goberno anterior, pero sin poñer en riba da mesa, e eu creo que xa vai sendo hora, xa pasaron os 100 días, os 120, en fin, propostas concretas para solucionar os problemas, non? Antes falábamos de posicións, efectivamente, onde eu creo que o señor presidente, eu teño que decir así, non deu a talla, como no tema do financiamento autonómico, no tema de defender, pois, en fin, plazos e orzamentos para o ferrocarril galego, etcétera. Pero hai unha cousa que a mí me parece que é unha evidencia, é dicir, que o principal problema que ten plantexado en este momento Galicia é a crise económica. E esa debería ser a principal preocupación do señor presidente de Galiza, non? E tería que ter, pois, un plan, desde logo, en fin, mínimamente explicitado, anticrise. Bueno, pois, eso que debería ser, na nosa opinión, a principal actividade da Xunta, pois, ata o momento descoñecemos, en fin, ningún plan serio en relación a estas cuestións. Home, eu creo que non podemos asistir desde a Xunta de Galicia, pois, con certo grado de, non sei se de indiferencia ou de falta de actuación, pois, por exemplo, podemos estar asistindo, por poñer unha cousa, non? A unha crise tremenda do sector lácteo deste país, ou coa implicación que eso ten desde o punto de vista da economía rural e, por lo tanto, de miles de cidadanos deste país, como si casi con eles non fora. Algo máis haberá que facer. Por lo tanto, hombre, nós non creemos que este, a altura das circunstancias, o actual goberno galego, e, por lo tanto, somos críticos con el, non? Estamos xa nos 2 últimos minutos de programa. Guillerme Vázquez, vostede é médico, licenciado en Medicina. Licenciado en Medicina, non exerciente, pero sí. Seguro que ten pensado máis dunha vez das doenzas do noso país e da receita para poder curalas. No, a ver, receitas milagrosas non existen. Si tuviéramos todos nós as receitas, pues, bueno, as patentaríamos e entón, bueno, nos consagraríamos. Pero en calquer caso, a mí me parece que unha das, das claves para poder sair da situación na que Galiza se atopa desde hai moitos anos, é dicir, nos últimos lugares, no, do ranking, en fin, económico, social, do Estado español e tamén de Europa, é máis país.
hai que acreditar máis nas nosas posibilidades, hai que ter máis capacidade de decisión dende este país, hai que poder ordenar as políticas e ter máis capacidade de ordenarlas desde nós mesmos e non seguir un pouco, pois, en fin, cunha dependencia ou aceptando ou non combatindo políticas non son claramente desfavorables. Eu non creo que, en fin, que Galicia este condenada per sécula seculorum a ser un país que fornece de migrantes aos demais territorios, e que isto non o podemos dar por bo, e non podemos pensar que tendo un país rico, que ten posibilidades de desenvolvimento, etc., pois nos estemos condenados, pois falábamos antes, a desertización do rural, a envellecimento da población, a non aumentar de población. É que iso non pode ser o destino deste país. Por lo tanto, unha das claves, despois non hai milagros, unha das claves é poder decidir máis por nós mesmos e facer políticas máis acordes cas nosas necesidades. E iso é unha evidencia, porque outro tipo de políticas, outro tipo de dependencias, outro tipo de plantexamentos, despois de anos e anos de aplicarse, non demostraron que o noso país poida sair, volvo a decir, dos niveles, non digo de desenvolvimento, pero de baixos do ranking, en fin, do Estado español e da Unión Europea. País, hai que facer país. Clave de país. Eu deso estou absolutamente convencido. O tempo non dá para máis, temos que rematar aquí esta entrevista co portavoz nacional do BNG, Guillerme Vázquez, ao que lle agradecemos a súa presencia aquí en Localia Galicia. Pois agradecido estou de poder estar aquí. Moitísimas gracias. Gracias a ustedes. Gracias, Guillerme Vázquez. Gracias, señoras y señores. Volveremos en la entrevista dentro de 7 días, aquí en Localia Galicia.